María, que nos, con, que nos toca pues, comentaros. comentar hoxe. Agora comentamos sobre libro infantil. Ajá, que nos gusta de, moito. Que trae, si, si, ve ademais este trae varias cousas, porque eu teño medo a equivocarme, pero penso que non me equivoco se si digo que debe ser dos primeiros libros que hai en galego con pictogramas e ademais uh -huh. trae audio pero o audio normalmente, si saliron moitos libros con CD, pero suelen ser as cancións para escoitar uh -huh. este trae dous CDs, trae un CD con cancións e outro CD con audio, pictogramas eh, e xogos de xogos titulas así, cantamos Cantamos. Bueno, una... en realidad, pregunta, que tengo interrogante. Cantamos. <laughs> eh, Luis Vallecillo, é o que... Bueno, unha invitación, É unha invitación a cantar. Efectivamente. <laughs> o texto é de Celtia Figueiras e as ilustracións de Blanca Millán. E digo de texto porque o que fai é, empeza como se si fose un conto, no que os protagonistas eh, son, creo que, como se chaman, Rosy, eh? Luis, Luis e Rosi, que están na escola e a mestra lles di que vai a vir o Luis Vallecillo a darlles un concerto, non? E entonces intercala un pouco o conto Cascanciosa cancións, aparece Ah, a letra canción, das cancións. Logo remata a canción, quedamos en silencio, continúase, asústome porque apagan as luces e entón, pois unha canción sobre o medo. Ajá. Vai fiando un pouco o conto ca, ca, ca as as cancións. Canción. Bueno, eu creo que está moi ben eso de da y música, e eh, sobre que, todo eh, eh es, que falámos de coñecer as letras, os, os, pictogramas, os pictogramas para, pictogramas vayan... para os máis pequenos. Ajá. Pois así, Ademais, eu creo cantamos. que a música aprendemos moitas cousas. Bueno, porque porque é moi repetitiva, gusta sempre gusta. <laughs> e de después... feito, trai unha parte que precisamente para que os rapaces ao escoitar o segundo CD uh -huh. podan cantar os tribillos. Pois pues vamos a escoitar a cantar ti e eu tamén. Ai, eh? a min gostame moito cantar. Bueno, unha cousa que nos guste e outra que teñamos voz bueno, para iso. Bueno, eu, eh? menos, vos achego que no teñamos <laughs> voz. Enten por aí, ti e eu podemos pasar <laughs> ve, cantando. <laughs> sí, eh, entón... Podía decir, eh, decir che, cantamos, pero vamos a cantar con Luis Vallecillo.